Un total de 55 iniciativas empresariais ourensás beneficiáronse do programa Emega de Emprendemento Feminino, que na última resolución a Xunta de Galicia destinou máis de 590.000 euros, co fin de ofrecer o maior volume de recursos para favorecer a iniciativa empresarial das mulleres e brindarlles maiores oportunidades para diminuir as fendas de xénero. Estas axudas da Consellería de Política Social e Igualdade permitiron crear un total de 65 postos de traballo indefinidos, 55 por conta propia e 10 por conta allea. A novidade da última orde foi o reforzo de criterios específicos para a concesión das achegas co obxectivo de prestar un maior apoio a mulleres maiores de 55 anos, a propostas de emprendemento no rural e en sectores masculinizados, así como favorecer a realización de proxectos colaborativos. O programa Emega comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha, a mellora e a activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres, tamén medidas complementarias para favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral, así como o acceso a servizos específicos de información, asesoramento e orientación empresarial co obxecto de facilitar a implantación e consolidación dos proxectos. A última convocatoria, dotada con máis de 5 millóns de euros, ten 4 modalidades de axuda. A primeira delas é Emega Emerxe, con contías de ata 22.000 euros para apoiar novas iniciativas empresariais e a creación de emprego feminino estable por conta propia e allea. A segunda é Melga Impulsa, con ata 17.000 euros de subvención para favorecer a reactivación e a consolidación de empresas constituídas por mulleres, así como a implantación de medidas innovadoras para a mellora da competitividade. E a terceira é Emega Innova, con contías de ata 42.000 euros para o desenvolvemento de iniciativas empresariais con contido científico ou con base tecnolóxica. Por último, e co obxectivo de favorecer a conciliación, conta cunha axuda complementaria ás 3 anteriores, Emega Concilia. Con esta modalidade, cunha contía máxima de 5.000 euros, preténdese dar pasos adiante na conciliación entre a vida persoal, familiar e laboral tanto das mulleres promotoras da iniciativa empresarial como das traballadoras por conta allea. Esta orde de axudas está cofinanciada nun 60% pola Unión Europea.